Fai moitos anos, nos tempos dos celtas, chegou ás costas galegas unha embarcación co corpo do apóstolo Santiago. Ao chegar, os discípulos do apóstolo buscaron a raíña Lupa, que era quen mandaba nesas terras. Bo día, raíña. Precisamos un lugar para soterrar o apóstolo e construir un templo na súa honra. Pois podedes dirixirvos á aldea de Dugium. Son as mellores terras que podedes atopar. Os discípulos diríxense cada a actual Fisterra. Ali atópase co rei que os mandan apresar. ¡Apresadeos! Os discípulos conseguen escapar e fuxir. Pero o exército do rei persérgueos. Cruzan a ponte Maceira e esta derrúmbase ao paso dos soldados. Quedan libres para sempre. Volven a xunto da raíña Lupa que lles cede un lugar. Deste xeito nace a futura cidade de Compostela.